Esta é a Casa de Abaixo. Aquí fundou Francisco Bengoechea unha navieira con 32 veleiros. E unha banca. As familias fidalgas como a miña sempre soubemos aforrar. Non se botan ao mar 32 veleiros, metendo os cartos nos forros. Sobre todo con ocorrencias como as túas, izando fábricas que nunca chegaron a abrir, como unha de vidro e a outra de téxtil. Non me deixastes tempo. E logo non vos parece formidable fundar un banco en Ribadeo? Non foi o único, tamén o señor Casas na casa de arriba. De casa de arriba nada, O meu era un pazo. E ademais a da casa de arriba era unha sucursal, non unha banca propia como a esta. Veleiros con liñas regulares ao Báltico para o Liño e a Habana. Sairá do porto de Ribadeo a acreditada e veleira fragata chapada e forrada en cobre. Admítense viaxeiros, daránselle comodidades e bo trato. Despacha o seu dono, Don Francisco Bengoechea. Así quedaron as aldeas baldeiras con tanto emigrado. Moitos fidalgos deixaron de cobrar moitas rendas. E os fabriqueiros, sen man de obra que explotar. Billete vendido, diñeiro gañado. Se hai débedas, todo embargado. Ai, Pedrosa, eu penso que despois de morto andar con diñeiro dos noso tempo non che ha de servir de moito, Pensas ti que sí? Nunca se sabe.